Pois damos a boa noite e a benvida a Fran Leiro, portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Sanxenxo. Moi boa noite, benvido, como estamos? Boa noite, Antonio, encantado. Damos vos as gracias por dar voz ao BNG de Sanxenxo. Como é de lei, estuvo o alcalde por aquí, espera que eche recordo a data desde en abril do ano 24. O sea que desde entonces sí que non pasamos por Sanxenxo dende o punto de vista deste programa, vale? O seguinte, vostede, estamos xa casi no meridiano da legislatura, que balance fai vostede? Ben, nos da política do goberno local de Telmo Martín facemos un balance bastante negativo. Para nós a xestión que fixo Telmo Martín durante estes case 2 anos e medio pois é bastante nefasto. Prometeuse ya a veciñanza que se iban a baixar os impostos, foi algo que prometeu Telmo Martín en campaña. En canto chegaron o mandato, en canto colleron o mandato, pois case o primeiro que fixeron foi subirse os seus salarios e subir estes impostos, subiron o IBI, subiron o imposto ao vehículo, subiron as tasas, os servizos. Entón, esa carga impositiva sobre os veciños é un cambio importante que tivemos neste mandato, non? Iso máis un pouco máis do mismo do que veña sendo Telmo Martín nestes últimos anos, de moita actuación de cara a galería, moita actuación moi visible nos puntos de máximo tránsito de visitantes ou de veciños, e abandono, máis e máis abandono no rural. Bueno, vostede, logo entramos en detalle en todas as cuestións. Vostede se presentaba por primeira vez como candidato no ano 23, nas eleccións do pasado maio 23. Que valoración fai un rapaz como vostede? A ver, xa me presentara, bueno, xa fixera parte da lista da anterior candidata, que fora Sandra Fernández, fora número 4, e xa comezara a participar nos plenos dende do setembro anterior. A valoración persoal é moi positiva, apréndese moitísimo da política local, apréndese moitísimo, non sei, aprendes moitísimo incluso de ti mesmo, o enfrontarte aos medios de comunicación, ou enfrontarte a un debate, cando, de feito, nesta casa, o debate ao que non quixo asistir Telmo Martín, non sei se me tiña moito respeto ou que, pero non quixo vir o debate, e aprendes moito de ti mismo, amplías, pois non sei... unha boa carreira universitaria? Eu teño unha boa carreira universitaria. Xa o sei. O de facer políticas non me chama tanto. O de facer ciencias políticas, que teño compañeiros no partido, no BNG, incluso na CIGA, que unha vez tiveron un percorrido na política uns anos, decidiron coller e meterse na carreira de ciencias políticas porque lles gustou. Pero vostede está en telecos, o sea, eu son telecos. Ten outra, digamos que outra forma de pensar e de ver a vida, non? Sí, nós temos os telecos, un pensa que entra pola carreira, entra por unha porta e vai a salir a mesma persona pola outra porta, pero con unha mochila, con as ferramentas, cunhas técnicas, uns coñecementos, pero non sale a mesma persona, cambianche todas as cousas que aprendes, cambian a túa forma de interpretar, de entender o mundo, non? Ser enxeñeiro cambiache un pouco o xeito de analizar as cousas, racionalizalas de outro xeito. A veces incluso para peor, porque hai veces que queres racionalizalo todo, olvidaste moito da parte emotiva ou da parte... Eu creo que non sempre para mellor todas as cousas que se aprenden. Pero as telecos, se aí venlle a axudar aos telecos ou aí sin os telecos non tendría sentido? Bueno, é un pouco que nos damos a man, aí según uns programadores que puxeran aí, que desenrolaran aí, a IA non existiría. Eu, no meu propio traballo, eu traballo de enxeñeiro, xa lle digo a miña muller, eu cando me sento agora cun IA ao lado, síntome que levántome para comer e é como se estiveramos os dous. Eu, no meu traballo diario, cando necesito facer cousas, pregunto a IA e asísteme, e está aí para quedarse. Aí hai unha tecnoloxía que vai a axudar a mellorar a eficiencia de moitos postos de traballo, incluídos os de telecom. Vai axudar a cambiar o mundo, o mismo que traen, ou... O mundo vai a cambiar constantemente. Eu creo que esta idea de que
novidades tecnolóxicas como foi a imprenta ou como foi a máquina de vapor que apareceron na historia durante, no mellor, un século ou décadas, a sociedade foise adaptando e foi habendo revolucións sociais debido a esas tecnoloxías, iso quedou moi atrás. Hoxe en día, eu creo que esta sociedade ainda se está adaptando agora a aparición de Internet. E despois de Internet apareceron moitísimos outros servicios, apareceu a IA e aparecerán moitas outras tecnoloxías e nunca deixaremos de estar nunha sociedade que se está adaptando a novas tecnoloxías. Creo que iso é algo do pasado. Claro, o que pasa é que estes cambios se ven casi en vida. Os outros se tardaban casi vidas en que se acabaran de producir os cambios. E agora os cambios son casi, non digo diarios, pero moi próximos, non? Sí, a unha velocidade totalmente. Ata o punto de que unha persoa que sexa, non sei, un experto ou que sexa un profesional que se dedique a certo campo, programación ou as telecomunicacións, non pode estar ao día de todos os avances que hai nese campo. É algo que antes non sucedía. Ahora tens que especializarte dentro da especialidade. Claro. É algo que medra e se ramifica a unha velocidade tan rápida que é imposible estar ao día de todo. Vostede que usa a P9, sabe que esta mañán saltaba a noticia de que o Goberno do Estado declara oficialmente que o rescate da AP9 non é viable. Era unha das, digamos que das negociacións que o seu partido levou a apoiar este goberno. Como valora a bote pronto esta noticia? Bueno, a ver, a importancia que ten a P9 para... Valora moi negativamente, claro. Para o comercio e industria de Galiza, non só da parte costeira, sino de toda Galiza. A P9 é un vial vertebrador a nivel comercial e industrial, e isto ven a frear ese desenrolo comercial e industrial. Non creemos que sexa certo que non sexa viable, é igual de viable que moitas outras autopistas no resto do Estado, que costando máis, pois sí que se parece que é un castigo, non? Ou unha falta de aprecio. Sí, notase unha falta de aprecio. Igual o que non teñen é... Non sei se ao revés, pero por lo menos falta. Sí, falta de aprecio. Bueno, é algo ao que lamentablemente estamos afeitos en Galiza, non? A ese desprecio ou ese trato inferior. Situación económica do Concello de Sanxenxo, entramos un pouco en detalle. Situación económica tendo en conta as cargas que lle veñen a través da xusticia, como é, pois, lóxicamente, o ter que abonar os 13 millóns pola finca das Cunchas da familia Rocafort de sentencia do Tribunal Supremo, claro. Sí, recentemente nun pleno extraordinario que tivemos no Concello, por mor dunha subvención que se iba a pedir, o interventor do Concello ten que emitir un informe sobre a situación económica que ten o Concello. O sea, o que vou a dicir agora non é unha elucubración miña, ninguna ocurrencia miña, é algo que está presente nun informe do interventor, e salientaba o risco, o grave, o alto risco que había de que o Concello, asumindo, era unha subvención polo que o Concello tiña que adiantar os cartos sobre uns 8,9 millóns de euros, e alertaba do risco debido a que no exercicio 2024 non se cumpliu cos compromisos de déficit, xa que, debido ao que vostede comentaba, desta sentenza de Rocafort, que se vai a ter que afrontar con débeda, endebedando o Concello con un préstamo bancario, pois ao non cumplirse, nos seguintes 2 anos, no 25, no 26, o Concello vai a ter que recuperar a estabilidade financiera e non vai a poder endebedarse máis. Entón, estar, sobre todo, comprometéndose con actuacións como a que iban orientadas esta subvención, que era a facer este proxecto de mercado de cristal, mercado, biblioteca e salas diversas, todo de cristal, un proxecto que pode ser moi da línea de Telmo Martín, de ser, non sei, moi visible ou moi chamativo, que está feito un pouco para, non só para a funcionalidade que ten, sino para presumir ou para facer bonito, ou non sei, meterse nun proxecto dunha magnitude deste calibre, destes son 6, algo millóns de euros,
que sempre dicimos que, claro, dicimos 6 millóns de euros como si non costase nada, pero son máis de 1.000 millóns de pesetas. Nós estamos de acordo en que é necesario facer un mercado en Sanxenxo, é necesario que se teña un bon mercado en Sanxenxo, e o que había non era viable, pero iso non xustifica unha operación megalítica como esta, non? Non creemos que sexa moi responsable que nunha situación financiera como a actual, na que estamos con unha débeda debido a esta sentencia, ahora debido a esta, pero non é algo novo. Decíame, non queren dar cifras, pero nos últimos 20 anos, debido a sentenzas urbanísticas por esta política urbanística do Partido Popular e de Telmo Martín, o Concello leva pagado alrededor dos 25 millóns de euros, que son moitos cartos nos últimos 20 anos. E agora, presumiblemente, ou polo que parece, polas últimas noticias que temos, vénsenos outra enriba coa nulidade da licencia do Burger King ali ao final da Vía Rápida, que outra sentenza máis que ven a sumar unha débeda para o Concello para facer fronte. Están pendente de aprobación os orzamentos, non? Sí, temos aprobados os do exercicio anterior, estes están pendentes e ainda non foron a pleno. Están pendentes de ir próximamente, entendo, non? Entendo que no próximo pleno, debería ser no próximo pleno. Bueno. Sanxenxo, sin embargo, y estos días he publicado en medios de comunicación y en la prensa, que vive un boom de inmobiliario, de vivendas de alto standing, de precios millonarios en primeira liña de praia, que hai moita licencia urbanística e moito desenvolvemento, non? Sí, é certo, o que é o negocio urbanístico en Sanxenxo vai vento en popa, que non se corresponde con que o acceso a vivenda sexa algo sinxelo. Precisamente é que os veciños do Concello de Sanxenxo estamos competindo polo acceso á vivenda con xentes de fora, con un poder adquisitivo bastante maior. De feito, outro dos datos que salía recentemente na prensa é que en Sanxenxo xa se acadou que de cada dúas vivendas en Sanxenxo, unha é segunda residencia. Que isto quere dicir, eso é E logo moita vivenda turística tamén. Moita vivenda turística. Nos en cada comisión de urbanismo, nos que se conceden este tipo de licencias, en cada comisión de urbanismo temos 3 ou 4 licencias de baixos comerciais que se redefinen e se convirten en vivendas vacacionais. Que isto é outro síntoma máis que ven a reforzar esta idea de en que se está convertindo Sanxenxo, de cara a onde estamos indo, non? Cal é o futuro ao que cara que se encamiña Sanxenxo. Isto non é fruto do azar, non é pasou así, isto dende, e xa o levamos dicindo, non Venega de Sanxenxo, dende fai moitos anos, dende o 2003 que foi o Pexón, que xa levamos dicindo dende o 2003 que era un Pexón inviable, orientado a crear un comercio urbanístico, a crear urbanizacións, grandes urbanizacións con prezos moi elevados, non asequibles para os fillos dos veciños, para que podan quedarse a vivir no seu concello. Moitos veciños, moitas xa da miña idade e máis mozos, teñense que ir a vivir a concellos da contorna buscando unha vivenda máis accesible. Isto xa o levamos dicindo eso dende o 2003, que ese Pexón nos encamiña hacia un entorno de promoción urbanística máis especulativa que vai elevar o precio do chan e o precio da vivenda, e isto que estamos vendo agora, unha de cada dúas vivendas é unha segunda residencia, e isto, precios millonarios en vivendas. A cuestión é cara onde nos leva iso, e ese é o Sanxenxo que queremos no futuro, porque ao final cada ano máis reforzase que durante o verán temos visitas e temos ocupación de 120.000 personas que se achegan ao noso concello, pero despois no inverno costa moito topar xente, ou incluso hai comercios que só abren xa na época estival, restaurantes, hotéis que permanecen durante todo o inverno pechados, o cal creemos que é unha traxedia. Ademais, xa non é só que este en perigo a convivencia ou a habitabilidade do concello durante o inverno, incluso no propio verán, os propios traballadores, os que teñen que sustentar os traballos e os servicios para a xente que nos visita,
moitos deses negocios non topan traballadores aquí no Concello, teñenos que buscar fora, pero a xente de fora non topa un alugueiro, non topa un lugar donde residir mentres están traballando, non topan un lugar en Sanxenxo donde poder residir para poder traballar nese restaurante ou nese hotel. E isto, lóxicamente, queda claro que ao BNG esta política non lle gusta, pero, sin embargo, Sanxenxo sigue sendo a capital turística de Galicia, sigue tendo moita economía, un peso que importantísimo na economía e no desenvolvemento dende o punto de vista de toda establecementos que teñen que ver non só as vivendas de uso turístico, que lóxicamente tamén son un negocio das familias de Sanxenxo, e os hoteles, a maioría, bueno, a maioría non, en Sanxenxo non hai cadenas hoteleiras de fora, son todas familias galegas ou de Sanxenxo, non? Sí, sí. Sí, sí, sí. Entonces, bueno, non sei como se pode complementar. Nos no BNG non estamos en contra do turismo para nada, no BNG de Sanxenxo. O turismo é un gran activo. Non dixen do turismo, dixen que, bueno, queda claro o que vostede dixo. Sí, a ver... Que non lle gusta esta política urbanística. A política urbanística non está, igual que moitas outras cousas do Concello, ao servicio dos seus veciños. Non está para axudar ou para mellorar a vida dos seus veciños e veciñas. Eso dende logo. O turismo está aí, é un gran activo de Sanxenxo, non só para os Sanxenxo, sino para os concellos da contorna. Somos unha potencia en capacidade hoteleira, en camas, pero xa non só durante o verán, moitos eventos deportivos que se producen en Pontevedra necesitan da capacidade de camas que teñen en Sanxenxo, e damos... É de Vigo. É de Vigo, efectivamente. Iso... O que é unha mágoa é que non se aproveite máis, é que o resto do ano estén aí, toda esa capacidade hoteleira, todas esas camas estén sen empregarse. Por suposto que o turismo hai que coidalo, o que non pode ser é que sexa a conta dos veciños e que pasen cousas, a famosa xentrificación, non? Que pasen cousas como as que pasaron en Barcelona ou en Venecia, que é o exemplo que se pon sempre, non? Que ao final en Venecia xa non vive ningunha persona, ningún veciño nin veciña de Venecia, que se convirta nun cascarón que se enche solo de xente de fora. Iso pensamos para nós é un erro, é algo que hai que evitar. Pero estamos lonxe ou cerca? O importante non é se estamos lonxe ou cerca, senón cal é o camiño que estamos a seguir. E no camiño no que estamos, sen dúbida, vamos cara aí. Non hai no goberno local ninguén que este evitando ou facendo nada para evitar iso. E a nivel turístico, como están? Bueno, non sei se vostede é partidario de participar ou do despliegue que se fai en Fitur, nas outras feiras internacionales, etc., etc., por parte do Concello, pero tamén por parte do sector turístico e hoteleiro, do CETS, e do resto que compón toda a fase do bonitismo de Sanxenxo, quero dicir, das sendas, dos paseos nas playas, de toda a política que se fai nas parroquias, no mantemento de parroquias. Fágame todo, e empezamos a ir mal de tempo, fágame todo digamos que un resumen de toda o sector turístico e de todo o que ten que ver co mantemento de playas, etcétera. Bueno, repito que nos no BNG estamos de acordo con que o turismo é un activo moi importante do que viven directa ou indirectamente moitísimas familias en Sanxenxo, e por suposto hai que coidalo e hai que promocionalo. Iso que quede ben claro. Estamos, por suposto, de acordo en que ese activo ou ese gran activo, esa gran beleza que temos no noso Concello, hai que promocionala en Galiza, en España e fora. Porque temos un Concello moi fermoso que paga a pena vir a visitar, é normal, o lóxico, e non entenderíamos que non se fixera, que non se promocionara. Iso, dende logo. Despois, o cuidado das praias. Non estamos de acordo, ou non estamos moi de acordo co tema das bandeiras azuis. Creemos que realmente a bandeira azul non hai ningún organismo público nin gubernamental que entregue as bandeiras azuis, son unha entidade privada a que hai que pagarlle por unha bandeira azul. Moitos concellos teñen menos bandeiras azuis porque non aceptan ter que pagar para mercar esa bandeira azul. Para nós, supoño que unha vez ao ano pois saímos na prensa, incluso a estatal, porque somos o concello con máis bandeiras azuis, pero realmente o único que expresa iso é que somos o concello que gastou máis cartos en pagar bandeiras azuis. Agora non só praias, sino en portos e sendas.
non son un indicador obxectivo nin da calidade das praias, nin dos servicios das praias. O ano pasado, pois había certas praias que estaban con unha valoración das augas negativa porque as augas non tiñan a calidade que tiñan que ter, e ainda así a bandeira azul mantívose nesa praia, non? Non é ningunha entidade gubernamental ou estatal ou pública a que conceda esas bandeiras azuis. Como están de cuidadas e atendidas as parroquias en todo? Non só neso, sino no resto de servicios. Ben, nos, facemos, non sei se moitas, pero algunhas visitas sí que facemos ao rural. Este mesmo sábado fixemos un aí en Rauxique, e a palabra que máis escoito pode ser por un vial que está en mal estado, pode ser por temas de luz ou de limpeza, ou dos contenedores, de algún dos servizos, pero a palabra que máis escoitamos é abandono. E os veciños non están apartados do que é a política, da política municipal, ven como onde se están gastando os cartos. De feito, o Concello presume da cantidad de cartos que gastan na obra do porto, ou no que se vai a gastar no mercado, ou incluso presume que en 13 días puxeron uns adoquins azuis no paseo de Silgar. E cando vas a falar cos veciños do rural, a verdade que o deste sábado mismo, era un vieiro cheo de fochancas con auga que fai 30 anos que se asfaltou. A señora recordábale, mira, teño unha foto con meu fillo cando estaban asfaltando aquí, ten 35 anos, pois tiña 5 anos cando sacou a foto, leva 30 anos sen tocarse este camiño. En eses 30 anos, cantas veces e cantos millóns de euros se teñen invertido neses 200 metros, 300 metros da praia de Silgar, ignorando as necesidades do rural. A palabra que máis escoitamos dos veciños do rural é abandono. Polígono industrial, que valoración fai? E ademais da China, que vai a facer aí un almacenamento de enerxía eléctrica para baterías aí en Sanxenxo. Sí, isto é un dos temas que veu un dos comisións de urbanismo, a última comisión de urbanismo veu este tema da empresa china que iba a colocar ese rank de baterías de litio, de ion litio soterradas, nesa parcela. A ver, eu de tecnoloxías algo sei, sei que é unha, técnicamente é algo que ven digamos, como se di, digamos que temos recursos renovables, enerxías renovables, que non son, o problema que teñen as enerxías renovables é que non sempre están aí, non son constantes, digamos que non fai o vento cando ti o necesitas, nin fai o sol cando ti o necesitas, senón cando fai, e cando non o fai, pois, esa enerxía, pois, digamos que se desperdicia ou se paran os ventiladores, os aerogeneradores, ou se derrochan outras cousas, non? Pois, despois, en cambio, hai outros momentos nos que temos moita demanda de enerxía e non temos a xeneración. Pois, aí é onde aparecen este tipo de empresas que teñen unhas baterías que aproveitan ese exceso de producción e despois, cando é necesario, pois venden. Compran cando a enerxía está barata e venden a cando está cara, non? É un bo negocio e, ademais, ecolóxicamente é unha moi boa idea. O que non vemos que sexa tan boa idea é colocala cerca de poboación, porque esas baterías, inda que a tecnoloxía está moi avanzada, esas baterías teñen problemas de que se requentan e poden, hoxe en día é moi difícil que podan estoupar ou que podan arder, pero no caso de que aconteza, digamos que os compostos que forman esas baterías son altamente tóxicos. Entón, nos nesa comisión abstivémonos, non vai a ser con noso aprobación que se vayan a instalar aí, pero é algo bo que xurdan estas tecnoloxías para mellorar esa eficiencia da fontes. E a ocupación do polígono de Nantes? A ocupación do polígono de Nantes estáse publicitando moito a gran ocupación cando non chega nin o 30%, e sobre todo con cousas como esta das baterías que non xeneran ningún posto de traballo. Hai algunhas, está o Mercadona ou están outros negocios que sí que teñen unha plantilla de traballadores, pero despois hai moitas como esta que van estar aí as baterías, haberá unha persona de mantemento e punto, non? Nos o que demandamos para o polígono de Nantes é unha promesa que se fixo xa dende o 2003, cando foi o Pexón, que é o vial que conecta Vilalonga co polígono. É algo que o Partido Popular leva prometendo décadas,
que se lle prometeu a Vilalonga, porque en principio o polígono iba a estar en Vilalonga e prometeuselle que iba a haber ese enlace, e que non só é que sexa unha promesa, sino que está causando moita inseguridade vial, porque moitos veciños de Vilalonga ou de Gondar están usando estradas rurais en Dadín ou en Osanto para acceder ao polígono e están causando problemas de seguridade. É algo que lle demandamos ao goberno. Señor Leiro, un paquete de política social, todo o que queira contar. De xeito breve, porque estamos xa... Pois, a ver, política social. Nos, se en algo nos contrastamos con Telmo Martín, el ten unha política de que se visibilicen as súas obras de formigón e de cemento. Nos creemos que pode estar ben, o que non se pode abandonar os servicios da xente, non? Creemos que hai que atender máis o rural, que está, como eles mesmos din, abandonado, e hai que atender, en principio, dúas cousas. Unha é o traballo, o acceso ao traballo, e para iso hai que darlle unha volta ao comercio e crear, reforzar comercio local, e a vivenda. É necesario que se poida alugar anualmente, con contratos de alugueiro anuais, que é algo moi excepcional no noso concello. Hai o que lle chaman o calendario do profesor, de que poden alugar dende setembro ata xuño, e despois, porque claro, os propietarios sacanlle distintos rendementos se é no verán ou no inverno, non? Pois hai que buscar fórmulas para ofrecer seguridade tanto aos propietarios como as persoas que necesitan un alugueiro en Sanxenxo, e que podan establecerse. Non facer iso é camiñar cara a ese futuro distópico de que en Sanxenxo, no concello de Sanxenxo, non viva ninguén de Sanxenxo. Señor Leiro, chegamos ao final deste camiño, nesta edición de Falemos, pero ten a última intervención para decir o que vostede queira. Algo do que dixo, remarque, ou de que non lle preguntigo. Bueno, pues nós somos, en contraste con Telmo Martín, somos un equipo de xente que creemos en Sanxenxo, creemos que Sanxenxo é un concello no que paga a pena vivir, un lugar fermoso. Creemos que no concello de Sanxenxo hai moitas cousas por facer e por mellorar. Non estamos nada contentos co goberno actual por motivos que mentiu a cidadanía subindo os impostos, e por temas de transparencia. Non nos está deixando facer un bo traballo de oposición. Nos estamos traballando duro para que o concello, os veciños e as veciñas vexan que estamos aí e que somos oposición e que somos unha alternativa a Telmo Martín, pero dende o goberno local, poñendo os plenos os luns á primeira hora da mañán, ou sacándonos das empresas municipais, expulsándonos dos consellos de administración das empresas municipais e frenando informes que pedimos, estános, poñéndonos o pau nas rodas, non? Hai moitas cousas que se poden facer mellor en Sanxenxo, en vivenda, en traballo, en ecoloxismo, en cultura. Sanxenxo non só é un lugar para vir a visitar no verán, Sanxenxo é un lugar que paga a pena vir a vivir e a quedarse todo o ano. Fran Leiro, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Moitas grazas, un placer. Hasta unha próxima ocasión. Moi boa noite, moitas gracias. Boa noite. Isto foi todo o que nos deu de sí esta edición de Falemos. Estivemos con Jesús Rey, presidente da Asociación Salnés Empresarial. Estuvemos tamén co portavoz do Partido Socialista no Concello de Porto do Son, con Jorge Romero e, lóxicamente, con Fran Leiro. A semana que ven, máis e mellor, moitísimas gracias por estar aí. Moi boa noite, saúdos, gracias a Dios.